Hola. Bueno, vamos a explicar un pouco quenes somos. Somos o Comando Igualdade. Vimos do IES Alexandre Bóveda, máis conocido como Colla 2. Esa representación de Colla. Queríamos explicaros que somos un colectivo formado por profesores, estudantes, ademais de outras persoas colaboradoras que tentamos de promover e defender o feminismo. É dicir, promovemos a igualdade entre as persoas. Sí, porque xa saberedes que o feminismo ten moi mala prensa. Din que as feministas somos feminazis, histéricas, que non nos gustan os homes, que os comemos, pero xa ves que eu non como a ninguén, non son tan perigosa. É que, de feito, eu non sei porque o feminismo ten tan mala prensa, Pris, porque nós, de feito, cada actuación estamos currándola cada vez máis e mellor. Sí, o Comando Igualdade a verdade é que curra moitísimo. De feito, fai pouco fomos a Santiago de Compostela, nos recibiron moi ben, pero, bueno, ainda queda moitísima tarefa por facer. E tantísimas cousas por debatir. Pois sí, porque no Comando Igualdade debatemos sobre cousas moi interesantes, sobre unha sexualidade pracenteira, sobre masculinidades hexemónicas, sobre autoestima, diversidade sexual, sobre os celos, o control da parella, as relacións tóxicas. En definitiva, tentaremos que todos estemos máis implicados no que a nosa loita, o feminismo. Por iso vos queremos invitar a que participedes e formedes parte do Comando. Estamos en todas as redes, estamos en Insta, estamos en Twitter, estamos en Facebook e estamos desexando conocervos, que nos sigades e que nos dedes likes. Así que, bueno, en fin, os vou presentar as verdadeiras protagonistas, os verdadeiros protagonistas. Os deixamos con quen que é de verdade para eles o Comando, que é o máis importante. Un forte aplauso para elas e eles. Un forte aplauso, vamos.